Buenos días a todos y a todas. Bien, nos apoyamos a toma en consideración de esta modificación de la ley de caza. No voy a extenderme moito, no voy a esgotar o meu tiempo para que o debate no acabe resultando muy plomizo o plumbeo. Pero, plumbeo, ¿no? O chumbizo. Chumbizo, vale, muy bien. Pues, ya se dijo aquí, o chumbo es una sustancia perigosa, dañina para a saúde humana, que provoca danos na fauna, nas aves. Nese lado da balanza e clara, xa se ven retirando de todos, de moitos outros sectores, como son as pinturas, a gasolina, nas actividades industriais, nas actividades, por exemplo, da cerámica neste país, que houve problemas graves co persoal que estaba exposto ao chumbo, etc. Eso está máis que claro. No outro lado da balanza, se cadra, poderás argumentar pois que se considera maior ou menor a dimensión do que significa a munición utilizada para a caza na natureza. Pode ser maior ou menor, evidentemente menor que a utilizada cando se utilizaban as pinturas, nas tuberías, etc. Ben, eso se pode, é unha cuestión cuantitativa, se pode decir. Se pode argumentar incluso que os cazadores pois terían un prexuicio económico. Bueno, pois pode ser, non? Entón, aí o que debemos de valorar é que o que poñemos diante, non? Que o que poñemos diante, si a saúde das persoas, si a conservación da biodiversidade e, polo tanto, os danos ás aves, ou poñemos na balanza, lle damos máis peso aos intereses dun colectivo concreto. Nos temos claro, nos temos claro que non se pode ir cara atrás, hai que ir cara adiante, cara e moito máis nunha actividade que é unha actividade de ocio, deportiva, na que non ten sentido pois que se provoquen estes danos cando existen alternativas á munición de chumbo, existen alternativas que xa se teñen posto en práctica en algún país sin ningún problema. Pero isto tamén, non sei cal vai ser a posición do Grupo Popular ao respecto, se vai a frenar o trámite desta proposta ou non, non o sei, pero tamén é certo que a propia lei de caza, e nos así o manifestamos durante o seu debate, tiña un claro sesgo que favorece, xa non digo os cazadores, senón a un tipo de cazadores, porque tamén dentro dos cazadores hai voces discrepantes coa lei de caza. Hai cazadores que están a decir que o monte ten que ser de todos, que ten que ser compartido, que non se pode excluir a ninguén do monte. Por tanto, nos creemos que hai que modificar a lei de caza neste punto e tamén instamos a que se modifique no sentido de asumir as recomendacións do Valedor do Pobo en algo que nos xa manifestamos nas nosas enmendas, que é que a lei de caza, a nova lei de caza, sí que camiña cara atrás e permite a caza en pistas asfaltadas, sempre que non estén sinalizadas. O Valedor do Pobo recomenda que se fagan os cambios normativos pertinentes para que se eliminen as zonas asfaltadas, as vías asfaltadas, como que se incluan como zonas de seguridade. Porque isto demostra tamén que a lei fíxose cun sesgo claro de favorecer o criterio de colectivo de cazadores en contra de outros colectivos que disfrutan tamén do monte e que teñen tamén o dereito a disfrutar do monte e a compartilo con eses outros colectivos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Grupo Parlamentario Social.